No corazón de Armeá, en Allariz, entre camiños de pedra e restos dun pasado moi antigo, érguese Santa Mariña de Augas Santas. Conta a lenda que Mariña, unha moza cristiá do século II, rexeitou os avances do prefecto romano Olibrio. Negouse a renunciar á súa fe. Negouse a casar con el. E a resposta foi brutal. Cárcere, torturas e un forno ardendo, preparado para borrala do mundo. Pero segundo se di, o lume non lle fixo mal. Mariña saíu intacta, como se algo ou alguén a protexese. Olibrio non o aceptou e ordenou o final, a súa decapitación. E aquí é onde esta historia se converte en lenda, porque contan que cando a súa cabeza tocou a terra respondeu. Brotaron 3 mananciais de auga pura, as piucas. E desde aquela, esa auga xa non é só auga. Din que pura, que protexe, din que se te lavas con ela, te limpa por dentro. Na nosa mesa de misterio de hoxe, Pablo Sangiao, que tal, Boas Pablo? noites. Carlos Tresandí, que nos traedes unha lenda con moitísimos séculos e un enclave que visitan o ano 20.000 persoas. Sí, é un enclave que visitan 20.000 persoas, falamos de Augas Santas, no concello de Allariz, forma parte do Camiño de Santiago, polo tanto, pois é un lugar de paso e de moita peregrinaxe, e ademais ten unha lenda que o que nos trae hoxe aquí. E onde está dividida en dúas edificacións, as lendas. Está no propio santuario, en esa basílica que está sen construir de todo, que está en medio do monte, non? Claro. Foi unha investigación moi chula, xa digo que é unha historia que ven do século II, cando comeza esa tradición oral a falar desta historia de Mariña, pero en realidade non existe unha certificación por escrito ata o século XVI, e realmente a historia, a lenda, tal e como acabamos de escoitala, chéganos un pouco máis recentemente, no século XVIII, nun libro que se chama A vida de Santa Mariña, dun bispo, Juan Muñoz de la Cueva, que sí que xa comenta un pouco a historia tal e como a coñecemos. Pero é certo que unha historia, falábamos antes, Pablo, de Maiseu... A lenda tamén é como unha ponte, ou parece que é unha ponte entre o que é a cultura castrense e o cristianismo. De feito, esa basílica está xusto construída ao carón dun castro, o castro de Armea. Incluso hai xente que ve como coincidencias, incluso con sacrificios rituais, como a triple morte celta, que tamén ten auga, ten lume, ten tortura, como para expiar o que lle pasou a Mariña, de alguma maneira, como expiar os pecados para esa divinidade, non? Vos estivestedes nos dous enclaves que dicía Carlos que vinculan esta lenda nesa basílica e nunha cripta, verdade? A investigación comeza na cripta, que é o lugar onde se cree que intentaron queimar a esta moza. Que ademais é moi curiosa, porque é unha basílica que realmente está sen construir, nunca se rematou de construir, e polo que limos e polo que nos dicían, ninguén sabe exactamente, porque nunca... Por que quedou incompleta?